Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax e Concello de Sanxenxo. Que tal, como están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo. No programa desta semana imos festexar o 45 aniversario da Escola de Acordeóns de Campelo, en Poio. Tamén imos recibir as pregoeiras das festas da Peregrina de Pontevedra, as xornalistas Susana Pedreira e Diana López, que de forma conxunta organizan dende hai 8 anos o foro As mulleres que opinan son perigosas. Tamén estará aquí no programa o escritor Sindo Lago, que polo que nos conta, escribe porque é o seu xeito de estar no mundo. Na parte festeira estaremos no Mexillón de Rianxo, nas festas de verán de Ribeira ou na Vikinga de Catoira e, por suposto, no Albariño de Cambados. Benvidos e benvidas ao Verán Verán, comezamos. Pois comezamos este Verán Verán en Rianxo. A carpa instalada no campo de arriba quedou pequena para dar a cubillo ás numerosas persoas que se achegaron ata a vila para gozar da festa do Mexillón. No evento repartíronse unhas 4.000 racións deste produto preparado de diferentes xeitos, ao vapor, como sempre, pero tamén en formato croqueta ou en empanada. Vémolo todo na seguinte reportaxe. Moi boas, Dani, que tal, amigos de Verán Verán? Aquí estamos, en Rianxo, na festa do Mexillón. Xa vedes, desde as 11:30 da mañán, tanto veciños como visitantes estánse achegando para degustar aquí ao protagonista, este molusco tan especial, o Mexillón. Bueno, Dani, a darche un pouco de envidia, chico. Xa fuxiron as cadelas polo portal, Casualmente vimos para tomar empanada, xoubas, mexillón, o que haba aí. O que haxa, non? O que haxa. As gastronómicas que non nos falten nunca. A min son de bodente e vaime de todo. Temos o ano pasado, pero cando chegamos aquí xa se acabara o mexillón. Así que este ano viñeron cedo, non? Por eso, por eso. E que tal, como está o Mexillón de Rianxo? Moi ben, moi ben. Está bo. Cales probaron? Que vin por aquí hai diversidade de platos. Vinagreta e croquetas. E croquetas. Croqueta eu provei unha e están espectaculares. Levo empanada de mexillón e ensalada, mexillón, bueno, non sei, O que van preparando por aí, non? o que van preparando, claro. Vai probando un pouquiño de Sí, todo. é que a pedeu foi a sobrinha, pero eu non lle sei dar nombre agora a todo, a parte da empanada. Bueno, o nombre é o que menos importa. O tema é comer nada máis. Ese é o mellor. Era o chirimbolo, viramos para a esquerda. Era o chirimbolo, viramos para a dereita. Me chivaron por aí que eras da directiva do Club de Remo. Sí, Que tal, como estás vendo este ano a festa? pois a verdad moito ambiente. Eso que está arrancando todavía, eh? Pois sí, pero na xornada de onte á tarde houve moitísima xente. A verdad que vendemos moitísimas racións e moi ben. O Club de Remo de Rianxo, que aquí ao lado do Malle, organiza todos os anos aquí a festa do Mexillón en Rianxo. Hai que vir a comer os mexillóns, home. Eu xa os provei, te lo digo. Eu comprei. Como están? No, pero a entrevista é ao revés, pregúntate eu a ti. No, están buenísimos, buenísimos. Nada, pois a seguir traballando, chavales. Eu serei chirimboleiro, ainda que digan o que digan. Venimos todos os años. Todos os anos. Todos os años. Entonces xa conocen o produto. Sí, ya conocemos. E que teñen por aquí pola mesa? Que... Teníamos mexillón a vapor, croquetas de mexillón, empanada de mexillón y el plato de degustación. Eu busco probei a vinagreta. Solo probou de vinagreta? Os outros máis tarde. Aí me lo levando pouquiño a pouco, non? Venimos de vacaciones y como estamos aquí pues ya aprovechamos un poco Aprovecháis. más el mexillón. E que tal, como está este año? Riquísimo. Riquísimo. Era o chirimbolo, viramos para a esquerda. Mira, Dani, estamos aquí con Fran, que nos vai facer un pequeno recorrido e amosarnos todo o que teñen hoxe aquí en Rianxo. Contanos, que tendes por aquí preparado? Bueno, benvidos a todos, estamos na festa do Mexillón, na 14ª edición, e bueno, estamos con varios platos, son sobre 7 platos, nos cales temos a empanada, da que a degustamos de dúas maneiras. Empanada sola, e despois temos un plato de degustación no que poñemos un par de trozos de empanada,
Aquí esta sección é a de croquetas, nas que, bueno, elaboramos as croquetas e despois damos a última fritura e colocamos unha ración de croquetas. Temos un guiso que solemos facer todos os anos pola súa boa aceptación, que é un terramar, no que mezclamos pois produtos do mar, como é o mexillón, e aparte pois vai con bacon, chorizo, fabas e bastantes legumes. Eu serei chirimboleiro. Pois moi ben, a verdad que tuvemos unha xornada moi importante de cara aos nosos objetivos, que é promocionar o produto do mar, que é o mexillón, e por outro lado, por recaudar fondos para o Club Remo. A verdad que un pouco romperon as perspectivas que tiñamos, e hoxe, bueno, seguimos co mismo ritmo, porque se ve que a afluencia xa empeza a ser boa. Moi ben, Dani, sabes como está o ambiente hoxe aquí en Rianxo, todo o mundo degustando este molusco, o mexillón, e eu tamén, por suposto, que o catei exquisito. Nada, aquí vos deixo e seguide disfrutando da festa. E de Rianxo marchamos agora ata Ribeira. O municipio celebrou as súas festas de verán. Un dos eventos máis agardados e tamén dos máis multitudinarios foi a tradicional procesión marítima. Nós tamén estivemos nunha sardiñada no barrio das Avesadas, unha proposta que comezou a facerse de novo o ano pasado, logo de moitísimos anos en celebrarse. Eu aquí é a primeira vez que veño á sardiñada, parece que vivo aquí cerquiña, Ai, eres daqui a primeira vez que ves aquí? A novedade. Dixeron o ano pasado que estaba moi ben, este ano decidín vilas comer. E a sardiñada que tal? A sardiñada vamos a probarla agora, a ver que tal está. Pero que esperas deste ano? Mellor que o ano pasado, Ai, isto empezaron a facer o ano pasado? Sí que estuvo moito tempo sin facela. A facían en Aguiño, en Palmeira, fomos a Palmeira, fomos a Aguiño, pero aquí, bueno, vamos a xela. Bueno. Está nos gustando, está ben organizado. Si te quieres divertir, llegó el combo con el campo y con primor. Oxe, a vida a sardiñada, xa non fago de comer na casa. Ti sabes, ademais, hai que me dean 4 ou 5 xa me chejan, porque si non teño que facer de comer, entonces un día libre. É típico isto, que hai anos que o levan facendo, moitos anos que facían aquí, donde era Guardia Civil antes, e está ben que non perdan as costumbres, os hábitos de toda a vida, sabes? E me alegro que tamén que disfrutemos moito co que temos aquí, sin ter que desplazarte. Nós tocamos de primeiros é bastante ben. Levades cantos anos vindo aquí? É o primeiro. É o primeiro? Si, a sardiñada si. Moi boas, Manuel. Estamos aquí con Manuel, o capitán da sardiñada. Contanos, Manuel, e que hora levades facendo as sardiñadas brasas? Empezamos ahora ás 2 a plantar lume, ás 2 da mañá. Plantar lume. E cantos anos levades facendo esta festa? Eu xa levo 20... Esta festa era en Ribeira, agora hai 2 anos. Antigamente tamén a había, pero eu é a primeira vez que vim o ano pasado, mas esta a ser aquí en Ribeira. Ah, bueno, só 2 aniños. Si, pero levo 20 e pico de anos, 60 anos. Pois mira, con moito calor, pero bueno. Ola, aquí a sombra tampouco fai tanto. Aquí no. Xa verás aí ese tramo de aí que calor Vai co fai. sol, non? Ya é el segundo año que repito. Ai, sí? Sí, vine el año pasado. Ai, mira que ben. Y me Pois quita- entón gustou. Hombre, es que también me quito 25 grados, porque allí están a 48. Claro. Llevo 20 años viniendo. Sí? Sí, pero a esto no lo he hecho nunca. Ah, pero viñas veranear aquí a Ribeira. Sí, porque mi marido, su familia es de aquí. Que prefires? A festa de Ribeira de Verán ou a Dorna? A festa de Ribeira de Verán. Sí, máis que a Dorna. Máis que a Dorna, porque con ela disfruto máis. Home, É outra cousa diferente. Pero cando era xoven, a Dorna. A Dorna, sí. As de Ribeira, as de Queiruja, As de todas as do a Porto do redonda. Son, de toda a redonda. Non é polas sardiñas, é por pasalo ben, é acompañar aos compañeiros, claro. É a festa e o ambiente. Eso é. Moi boas, que tal a sardiñada? Moi ben. Sí, está boa. Está boa. Mereceu a pena toda a cola. Sí, claro que sí. Sodes aquí, Ribeira?
En concreto deste barrio. Ai, sí, mire que, o sea, levades vindo a sardiñada bastante. Sí, claro, sempre. A cola hai que levar con calma, porque eu levo media hora. Levades media hora, pois vai bastante rápido, Que sí, non? Sí que vai moi rápido. Bueno, pois entonces a probalas están boas. E xa che dixo que están moi boas e merece a pena. Bueno, pois entonces vámonos a comer se están tan boas. Estamos aí coa Confraría de Ribeira colaborando e, por tanto, unhas sardiñas boísimas e tamén de Ribeira. Pois moi ben, mira ti que ben. É unha pregunta, canto tempo leva a organizar esta festa? Pois leva uns cantos meses. Organizar as festas de Ribeira supón moitos meses de traballo, pero bueno, agora estamos colleitando os seus froitos, estamos vendo unha receptividade da xente moi boa e, ademais, hai que dicir unha cousa, que esta sardiñada recupérase unha tradición de Ribeira que levaba moitos anos sen facerse e, por tanto, quixémoslle dar a este barrio das Avesadas tamén o seu toque de protagonismo con estas festas e con esta sardiñada. Nós somos portadores de toda a vida, somos marinos e somos portadores da Virgen do Carmo. Entonces, tanto os afillados vamos metendo a afición a levar a Virgen. É porque ti eres o padriño de todos. Son o padriño, pois son máis vellos. Ah, claro. Esos son rapaciños, eu teño 65 anos. Ah, bueno, vale. Entonces, a ver, entendes, non? As nosas primeiras convidadas teñen esta fin de semana unha importante misión, darlle o pistoletazo de saída ás festas da peregrina da cidade de Pontevedra. Elas son as xornalistas Diana López e Susana Pedreira, van ser as pregoeiras destes festexos este ano e, ademais, dende hai 8 anos xa, impulsoras do foro As mulleres que opinan son perigosas. Susana, Diana, que tal? Moi boas. Hola, Dani, moi boas. Benvidas ao Verán Verán. Bueno, supoño que estas alturas xa apenas unhas horas para que teña lugar ese pregón, xa o teredes todo preparadísimo e desexando xa sair a ese balcón fermosísimo da Casa do Concello de Pontevedra, non? Non sei se temos preparadísimo. Bueno, a ver, o temos está escrito xa por fin e nos faltan os ensaios, pero bueno, seremos rápidas ensaiando. Eu penso que aparte co traballo que temos as dúas, pois ensaiaremos hoxe cando volvamos de camiño xuntas no coche para Pontevedra, iremos ensaiando, despois na modista facéndonos aí os últimos retoques do traxe tamén ensaiaremos e o que quede por WhatsApp, pero o importante está feito. Sí, pero o que decías de o desexo, as ganas, iso sí, Iso sí, non? Cada vez que pasamos por diante da Casa Consistorial miramos para o balcón nestes últimos días como ese, o sábado xa nos toca, sí. Bueno, pois de contados, se os parece, falamos dese pregón que, por dicilo de algún xeito, é a consecuencia de ser as impulsoras dese exitoso foro As mulleres que opinan son perigosas, unha iniciativa que nacía no ano 2018, ademais un ano histórico, verdade, para reivindicacións do movemento feminista, con aquela folga xeral de mulleres que, bueno, creo que supuxo tamén un antes e un despois tamén para o movemento feminista, pero claro, a vista do retroceso que podemos ver na sociedade nos últimos anos, se cadra é máis necesario agora nestes momentos este foro das mulleres que opinan son perigosas, agora que incluso no 2018? Por iso non deixamos de organizalo, a verdade, direi que nos a primeira edición celebrámola no 2018, nese ano que, como ti ben dís, foi histórico. Espero que a xente ainda teña en mente aquelas movilizacións masivas e o impulso que colleu o movemento feminista, pero direi que nos empezamos a idealo e a pensar nel no 17, que aínda non tiñamos nos este pulo que socialmente non podíamos recibir este estímulo. Realmente nos empezamos no 17 porque hai moito tempo de traballo detrás dunha edición e despois en marzo do 18 foi a primeira edición que foi xusto como a antesala, non? Un pouco antes daquele 8M que foi multitudinario, pois nos celebráramos o foro 2 ou 3 de marzo no Teatro Principal de Pontevedra. Entón, sí, naquele momento non tiñamos grandes expectativas, non sabíamos o que podía representar, como podía acoller a xente, pero a partir de aí non podíamos parar. Primeiro porque respondeu moi ben a xente, porque desde o inicio o Teatro Principal de Pontevedra estivo cheo de público moi interesado por escoitar o que ali pasaba, despois porque vivimos eses anos de debate, de forza ao movemento feminista e agora, eu supoño que Diana coincide co que ti acabas de decir, porque non podemos deixar de facelo porque se cabe máis necesario. Diana coincide completamente co que ela acaba de decir, porque eu son unha feminista
crítica, unha feminista radical, e penso que sí, que lamentablemente nos últimos anos logo chegamos como o pico dunha montaña, non? E parece, bueno, pois que nos últimos anos lamentablemente, seguramente incluso desde o propio momento feminista, non, do que formo parte, non sei se fomos quen de transmitir esa ilusión, non, que temos nós e que eu sigo tendo polo feminismo, as bases, a xente nova, eu sempre o digo, non? Tamén o intentamos con mulleres que opinan, por eso temos un cartel un pouco para todos os públicos, sempre traemos as nosas veteranas, a mulleres moi coñecidas, que francamente enchen o teatro principal, porque ti levas a María Escario ou a Rosa María Calaf ou a Mercedes Milá e non cabe un alfiler ali dentro, pero logo sempre tamén nos acordamos das máis novas, non, de buscar eses referentes para que as mulleres novas pois se sumen á loita feminista, non? Neste caso nos o facemos a través do xornalismo con perspectiva de xénero, da comunicación feminista, e de feito no ano 2018 bueno, se leu ali o manifesto das xornalistas Paramos, que tamén foi un fito histórico, porque, bueno, non sei se vos acordades, pero a que a Ana Rosa Quintana parara aquel ano de traballar. Claro, que falábamos das movilizacións, pero era movilización histórico. Sí, Foi un ano histórico. A mí se me poñen os pelos de punta cando falo do ano 2018. De feito, eu vivía en Compostela e fun a manifestación de Compostela. Teño ali unha foto de Óscar Corral que saliu, teño no Instagram unha foto de Óscar Corral que saliu publicada en El País, que me pon de verdad carne de galiña, e eu espero que pronto volvamos a estar así, o momento feminista. Bueno, pues vos parece falamos de feminismo, pero tamén, por suposto, de medios de comunicación. Quería preguntaros un poquinho, bueno, pues a vosa perspectiva, como vedes agora mesmo a situación dentro dos medios de comunicación, se o machismo tamén segue formando parte do día a día das redaccións. Medios pequenos, medios grandes, en definitiva. O machismo forma parte da vida, polo tanto non desaparece en ningún sector e desde logo non desaparece no noso. É certo que nos temos unha visión coio que interesante, non sei se ainda fixemos a reflexión completa, pero o feito de levar desde 2018 organizando o foro de as mulleres que opinan son perigosas, sí que nos dá unha perspectiva no tempo de como foi evolucionando a presenza das mulleres opinadoras nos medios de comunicación, tanto na nosa provincia como en Galicia e no conxunto do Estado. Primeiro porque temos que deseñar un cartel, contactar con mulleres, e eso xa é un termómetro estupendo para ver que posibilidades temos, non? Cantas están exercendo o xénero de opinión. E eu creo que o termómetro foi mudando, foi sendo un termómetro cun resultado mellor desde 2018 ata agora, porque hai máis mulleres opinando. Ao mesmo nivel que hai homes opinando, se o cuantificamos, pois probablemente non. Representando os mesmos espazos de poderes, probablemente aínda tampouco. Exercendo os postos de mando, que é algo que tamén o foro foi evolucionando. Veñen mulleres que opinan, pero tamén hai mulleres que dirixen ou que coordinan seccións, etc. E sempre a reflexión é a mesma. O verdadeiro ámbito masculinizado e o verdadeiro ámbito no que aínda non estamos representadas en igualdade de condicións é o do poder, non? Onde hai decisións, onde se toman as decisións, e a opinión de algunha forma é un espazo de poder dentro dos medios de comunicación, non? Porque a opinión pois xera opinión e xera debate. Entón, de 2018 ata agora, a nosa visión é que hai máis mulleres opinando, ademais moitas veces vemos que estaban facendo as que viñeron no 2018 e como as súas carreiras foron evolucionando ou que peso teñen dentro dos medios de comunicación opinando, e en moitos casos a reflexión é positiva e foron a máis, e sin ser as que viñeron podemos comprobar como hai máis mulleres opinando, pero en espazos de poder e decidindo, pois non. Claro, segue sendo un espazo no poder, é obvio, non? Dominado polos homes, pero tamén... Sí, o espazo masculinizado de poder. A ver, aí eu quizás non son tan optimista como Susana, sí que hai mulleres opinando, pero eu coido polos últimos datos que máis ou menos se manteñen naquelas cifras que non recordo canto eran, pero había unha diferencia bastante importante. Tamén interesante ver sobre que opinan, que esa é unha reflexión boa. Porque hai moitas veces que se fala tamén dos temas e, bueno, tamén saleu nalgunha das edicións, non lembro en cal, non, pois a cuestión de que só se lee o que escriben as mulleres, que só leen as mulleres, non? E que hai certos temas, non, que están enfocados a que os escriba unha muller e non un home, e os que escribe un home que non os escribiría unha muller. Non sei se estos máis ben son falacias e que a final de contas
contas, pois o lector ou lectora tanto lle ten, non? Quen asine, non? Senón que o que está buscando é unha idea ou unha opinión sobre a cal reflexionar. Evidentemente as mulleres escribimos de todo porque vivimos na sociedade igual que os homes. Isto é un debate xa fondamente superado, non? As mulleres opinamos de política internacional, opinamos de economía, opinamos de bolsa, opinamos de todo. Que non quere dicir que as mulleres, porque eu exerzo a opinión tamén desde fai moitos anos nun medio de comunicación, non teñamos igual unha inquedanza por certos temas que, entre comillas, están vistos como máis domésticos ou privados. E iso non quere dicir que eses temas sexan menos importantes, porque eu, pasei xa de defender isto nas mulleres, as mulleres opinamos de todo, falamos de política, de economía, da guerra de Gaza, de tal, evidentemente, pero que ademais creo que os homes teñen que opinar do que pasa de portas para dentro, non? Porque a sociedade funciona gracias aos coidados, porque temos un problema moi importante neste país co tema da conciliación que non se dá resolto, que afecta ademais tamén o sistema laboral. Evidentemente, cando unha é opinadora e ademais é feminista, ten que falar de violencia machista, e a violencia machista non sucede maioritariamente nos portais das festas, sino que sucede dentro das casas, nos fogares, nas familias, e creo que por eso as mulleres temos ese ollo posto tamén no que sucede dentro dos fogares, e quizáis por eso falamos de temas, pois eso, pois máis pertencentes ao ámbito tamén dos coidados, da familia, das relacións humanas, pero xa hai moitos homes que o fan tamén, non? E que, por certo, teñen moito éxito cando falan desde ese punto de vista. Eu penso que a xente quere ler de todo, está ben facer esa tribuna un pouco, digamos, sesuda sobre a situación xeopolítica, pero moitas veces a xente lee columnas de opinión, primeiro porque ten ganas de identificarse, porque para mí moitas columnas de opinión son pezas literarias, e moitas das persoas que escriben son escritores e escritoras tamén, e logo ten ganas de emocionarse. E a opinión xornalística, a opinión feita nos medios de comunicación, xera tamén esa emoción no lector e na lectora. Preguntaba tamén o tema, bueno, pola cuestión dos temas, a importancia de escoller as temáticas, e tamén tirando un poquinho dunha reflexión que fixera a compañeira do Faro de Vigo, Carolina Sertal, cando participou tamén no foro, da capacidade que temos os medios de comunicación de transmitir valores que se cadra, pois non estamos sabendo aproveitar, non? Sí, que ese tema que inicialmente tal vez non o tiñamos no foro, porque o foro naceu moi pegado á opinión e ás mulleres opinadoras, pero ese tema da perspectiva de xénero como algo transversal e a demandar na información en xeral que se crea nos medios que se traballa nos medios de comunicación, que se ofrece ao público en xeral, foi collendo peso tamén nas intervencións das relatoras que convidamos, e nos mesmas temos interese en que veñan mulleres que traballan con esa perspectiva de xénero dunha forma transversal nos medios. Eu lembro perfectamente a intervención de Carolina Sertal, non? Que ela facía esa defensa da perspectiva de xénero desde o xornalismo local, que non sempre temos tamén moi protexida esa parcela do xornalismo local para que sexa o protagonista en unha ou dúas, ou cando menos, unha ou dúas ou tres das intervencións que temos en Mulleres que Opinan. E desde esa perspectiva de xénero está esa responsabilidade que ti dis de que valores tamén estamos inculcando como medios de comunicación na sociedade. Informar ben, correctamente, por exemplo, en todo o que teña que ver coa violencia machista, non as palabras que escollemos, o enfoque da información, as voces escollidas para crear o contexto de un crime ou dunha denuncia ou de unha investigación que hai aberta, non é un tema menor, é un tema moi importante, porque o que estamos contando e como o contamos está creando un imaginario, non, entre a xente que escoita radio, que ve a tele ou que lee a prensa escrita. Así que, desde logo, que os medios de comunicación, eu así o entendo, teñen unha función primordial. Non falo de educar, non falo de dicirlle a xente como ten que pensar, nin moito menos, todo o contrario, non? Os medios de comunicación teñen que crear sociedades cada vez máis librepensadoras, pero sí que falo de facelo ben, de escoller ben as palabras, os enfoques e as cousas que se contan cunha veracidade escrupulosa en todo, pero cando falamos de feminismo e de violencia machista, por exemplo, sobre todo. Sí, bueno, que me falades daquela ponencia de Carolina Sertal, que creo que todas as que estivemos ali nos acordamos, as persoas que asistiron ao foro tamén foi inesquecible, porque aparte fixo, bueno, unha defensa do abolicionismo, ela falou non da prostitución, eses temas que toca Carolina con tanta sensibilidade tamén. E unha cousa que me gustaría defender, tamén contaba Susana, non, que todos os anos traemos a unha ou dúas ou tres compañeras que fan xornalismo local,
por motivos obvios, porque este é un foro feito desde Pontevedra para o mundo, iba a decir para España, pero non, desde Pontevedra para o mundo. Non somos xornalistas tamén en Pontevedra, xornalistas locais, e é sorprendente, non, a capacidade de análise, non, logo que demostra tamén o traballo que estas compañeiras fan, que traen as mulleres xornalistas locais, as compañeiras ao foro, a cantidade de aplausos que reciben é increíble, porque é verdade que traemos as compañeras de Madrid, dos medios nacionais e enchen o teatro, pero este ano incluso María Hermida de La Voz de Galicia fan ponencias inesquecibles, no caso de Carolina Sertal tamén, e que é, como che digo, unha demostración do xornalismo local de calidade que se fai aquí en Galicia e algo do que estamos moi orgullosas de poder traelo a palestra e traer esas compañeras a Pontevedra. Medios moitas veces non os locais, non, que nos evidentemente barremos para casa tamén, están moitas veces desprestixados ou ninguneados incluso, ou que moitas veces non, pois na axenda política ou así non nos teñen en conta, e tamén a través deste foro, tamén a través desas xornalistas que forman parte, desas mulleres xornalistas que forman parte desa redacción, tamén un xeito de dignificar, non, o traballo das redaccións dos medios locais e o traballo das redactoras, non, dos medios locais, non? Bueno, sí, a xente que xa o saberá porque a xente é moi lista, pero bueno, a xente ten que saber que os medios de comunicación grandes e medianos beben directamente dos medios locais, sin xornalismo local non existen os outros xornais. A base da pirámide, claro, logo van aparecendo, logo somos os que temos as fontes directas, o contacto directo cos protagonistas da información, e de aí van os demais recollendo a información que sale nos medios locais, absolutamente imprescindibles para o funcionamento da sociedade e da democracia, desde logo. Sí, ademais non hai ningunha xornalista tan versátil como unha que traballa nun medio local. Sabemos de todo, non? Sabemos dende un incendio ata unha festa ata un crime machista, non? Como decíamos antes, sabemos, pois, de temos que saber ou intentar contalo, non? Como dicías ti, buscando as palabras do mellor xeito posible, sexa, pois iso, para tratar un crime machista ou para tratar calquera outra historia, non? Bueno, máis alá da presenza, non, das compañeiras dos medios de comunicación da nosa contorna, xa decíades vos antes, non, esas visitas que nos chegan, bueno, pois de outros medios de ámbito galego, de ámbito estatal, e claro, 8 edicións deron para moito, por aquí, polo teatro principal, tamén nas edicións telemáticas, non, participaron tamén moitísimas profesionais chegadas dende moitos puntos e dende moitos ámbitos e moitas perspectivas. Non sei, para, digamos, darlle forma a todo isto, cal credes que é o nexo común que une a todas estas mulleres que, a fin de contas, encontran o seu punto ou un nexo de encontro no foro das mulleres que opinan? Bueno, pero eso... Ser mulleres e xornalistas. E ser feministas. Sí, creo que o requisito que teñen todas é que son mulleres e que son feministas, que fan información ou opinión ou que traballan nun medio de comunicación e empregan a perspectiva feminista no seu traballo e a poder ser na súa vida. Son bastante coherentes todas, sabes máis, porque logo as coñecemos ben nesas comidas e tertulias que temos despois do foro. Eu penso que ese é o requisito fundamental. Sí, pero despois realmente o que descubrimos é que dá igual a que xeración pertenzan, non? Porque tamén cuidamos moito, como dicía antes Diana, traer a mulleres máis veteranas que poidan compartir co público a súa experiencia de vida e a súa experiencia laboral, pero cuidamos moito que todas as novas xeracións tamén estean representadas, non? Porque a realidade dunha muller xornalista que está comezando obviamente non é a mesma que tal vez a de Rosa María Calaf, que nos poida levar a décadas pasadas e a como era para ela comezar. Pero quería dicir que o que ao final acaba unindo moito a todas é que se recoñecen unhas nas outras, non? Que non hai unha brecha xeracional para moitas cousas, pero que se acaban recoñecendo nas vivencias que comparten. E tamén... Sí, pero as vivencias de fai 30 anos, claro, que se siguen repetindo, non? Pois lamentablemente, hai situacións que recoñecen unhas nas outras, non? E tamén o que acontece coas máis veteranas, coas que nos convidamos e escoitamos desde a admiración suprema, non? Porque medramos escoitando as súas crónicas ou lendo as súas reportaxes, vendos na tele, etc. Despois, todas elas teñen en común, as máis veteranas e as que levan máis anos de traxectoria, que elas descubriron, grazas ás novas xeracións, que foron pioneiras nalgo. Ninguna delas, nin Rosa María Calaf, nin
Mercedes Milán e Rosa Montero tiñan Nin Pepa conciencia, Bueno. nin Pepa Bueno, ningunha delas tiñan conciencia de ser pioneiras, non? Nin María Escario, que é a última muller que opina que estivo con nós, foi a que pechou a edición deste ano, ela mesma recoñecía como en algúns casos ata esa folga feminista do 18 ou ata esa movilización sentiu que ela abrira camiño para nada, non? Que foi cando as novas xeracións de xornalistas se achegaban a ela para dicirlle iso, que tal vez estudaran xornalismo deportivo por ela, sigo falando de María Escario, ou que levaban toda a vida soñando con poder dedicarse a isto porque ela entraba nos seus fogares a través do televisor desde que eran nenas, que foi cando comezou a adquirir conciencia de que, bueno, foron mulleres pioneiras e que foron abrindo portas. Iso as máis veteranas unias moito en mulleres, non? Teñen todo ese punto de reflexión. Agora que citas a Pepa Bueno, como me gusta que Televisión Española recupere, porque xa foi presentadora dos informativos e de los desayunos, etc. A Pepa Bueno, agora, non? Xa ten unha idade, podemos dicir, pero claro, cantas veces nos aparta as mulleres da pantalla a medida que se van facendo maiores e se van sustituindo por persoas máis novas, porque cousa que non acontece cos homes, cas mulleres, sí, por exemplo, non? Aí está unha mostra, non? E unha boa aposta, non? Neste caso de Televisión Española, por que volva a Pepa Bueno a presentar, non? Eso contaron moitas das mulleres xornalistas que estiveron no foro. Pepa Bueno foi unha delas e lamentablemente si non está condena da imaxe. Eu penso que algo que se está empezando a superar, aí sí que vexo que hai avance. Aí sí que vexo que hai avance, non tanto na opinión en prensa, que creo que as columnas de opinión siguen desequilibradas. Desde aquí animo os medios de comunicación, tamén os locais, que hai algúns que os fan moi ben e outros que os fan regular, a que haya máis equilibrio aí, pero por exemplo no caso da imaxe aí creo que ese complexo está un pouco superado, non? E xa era hora, tamén creo que unha demanda da sociedade, francamente, quer dicir, hai que evolucionar, non? E con respecto das diferentes xeracións, a mí tamén parece momentos máxicos, non? Cando pois está eso, Rosa Montero, Paloma del Río, e desde abaixo outra compañera xornalista máis nova lle pregunta algo e lle di, pois eu estudiei xornalismo gracias a ti, unha compañera que vale moi coñecida, xa non, e se sorprenden, non, unhas se sinten halagadas, e logo as que son máis veteranas, pois nos comentan despois no foro, e lles preguntan tamén, pois aprendín moito de ti, creo que hai, non sei, hai unha vibración de aprendizaxe, de sororidade real e honesta en mulleres que opinan. A verdad que se vive dun xeito moi amigable, moi bonito, e creo que é algo que transmitimos ao público que se sinte moi cómodo pois nese ambiente. Bueno, pois todo este traballo levou, xo dicíamos ao comezo, non? O Concello de Pontevedra a elixirvos, dicíamos ao inicio da entrevista, como as pregoeiras destas festas da Peregrina de 2025. Non sei se agardabades unha responsabilidade como esta. Eu non, nunca imaginei ser pregoeira. Diana, que é pontevedresa de nacemento, igual o soñou algunha vez, eu non. Eu non imaginei, pero eu sí que o soñei, o sea, moitas veces pensaba, cando anunciaban o pregón todos os anos, cando me tocará a min, non? Que me fai moita ilusión, non? É unha das cousas máis bonitas probablemente que a min particularmente que me pasaron na Villa Vida, porque eu son pontevedresa a tope, ainda que non nacín en Pontevedra, vivín en Pontevedra de nena, e ainda que despois me mudei, eu sigo sendo en Pontevedra. Quedaste o corazonciño sempre, non? Sí, porque sempre fun ao colexio ali, o instituto ali, e todos os meus vínculos emocionais, de amizades, de amores, están os máis importantes en Pontevedra. E, bueno, eu de feito vivía en Santiago antes da pandemia e me quedei embarazada e volvín a Pontevedra para ter a miña filla, para que fose pontevedresa esta xa de nacemento, para que levase peligrí, sí. Pero, bueno, me fai moitísima ilusión, é unha honra enorme, espero non poñerme moi nerviosa ali no balcón, tería ao lado a Susana así por si me dá un pouco mareo para apoiarme nela, pero sí, moita ilusión. Claro, terás ao lado a Susana porque ademais é un pregón histórico, porque da primeira vez na cidade de Pontevedra que vai ser un pregón a dúas voces. Sí, é que literalmente é histórico, acabas de dicirlo ti, nunca antes pasara, así que non exageramos, é a primeira vez que dúas persoas, dúas mulleres van dar
ese pregón, así que nos facíamos a broma tamén cando se anunciaba, cando nos chamaron, e obviamente aceptamos. Despois xa entre nós estábamos imaginándonos como Jennifer López e Shakira xuntas na Super Bowl, que tamén foron as primeiras mulleres latinas en actuar conxuntamente nese evento mundial. Despois fomos pensando en máis referentes, as dúas Marías de Compostela tamén nos vemos así, aí xuntiñas sempre no balcón, Sonia e Selena tamén son referentes estupendas, bueno, referentes que nos viñeron á cabeza así, dúos que poden facer, que fixeron historia como nós íbamos facer co pregón e que seguramente teremos ali presentes, así que nos fai moitísima ilusión. Eu levo 16 anos en Pontevedra, tiven claro desde o inicio que era o meu lugar no mundo, é unha cidade que me acolleu moi ben e na que me adaptei moi rápido. Síntome pontevedresa de corazón e iso tamén o quero reivindicar desde o pregón, porque creo que somos moitas as que nos sentimos así, que é unha cidade que acolle e que permite que habites, non? Que non estés solamente de paso. Así que eu nunca imaginei que poderían pensar en min como medio pregoeira e ademais que pensen nas dúas por algo tan importante para nós como é o Foro As Mulleres que Opinan Son Perigosas. Desde logo que é unha honra e moi emocionante. Bueno, polo que nos acabas de contar, de decir, non, esas comparativas de Sonia e Selena, vai haber humor, non me cabe dúbida que vai haber eses toques de humor, pero sobre todo vai haber moita reivindicación, non? Supoño que non nos podes avanzar nada, nin en exclusiva, nin nada, pero non teño dúbida de que vai haber moita reivindicación. Eu creo que a primeira reivindicación é a amizade e particularmente a amizade entre mulleres, de verdade. Vivimos nun mundo super competitivo. Moitas das batallas do machismo se ganan gracias a separar as mulleres. Así que desde aquí as mulleres que nos ven, as que sean veciñas, amigas e demais, que se unan. Que veñan xuntas. Que se unan e que veñan xuntas, pero que se unan de verdade na vida, non? Porque de verdad creo que esa é a primeira batalla que nos gana o machismo, de divide e vencerás. Bueno, pois por aí ven moitas deses problemas que despois aparecen, non? Que nos quedamos sin vínculos polo camiño, os imos perdendo na madurez e despois é un problema. E Susana e eu, aínda que parecemos moi novas, xa vamos por maduras. De feito, o que reivindicamos tamén no pregón, que isto sí o podemos contar, outra cousa do que estamos moi orgullosos, ademais de Pontevedra, de que somos da xeración millennial, a mellor xeración, a vida por haber tamén, entonces, bueno, haberá chanzos tamén, haberá referencias a esa xeración, ainda que nos referiremos a todas as mulleres de Pontevedra que nos veñan ver, as intentaremos acoller, sí que é verdade, bueno, pois que ao final imos tamén a acordarnos dunha época, non? Desa época dos 2000, no que fomos máis mozas, e na que tamén estudamos a carreira, decidimos ser xornalistas, non? E eu que sei, e reivindicación... Sí, reivindicación sí, pero prometemos que atopamos o equilibrio para que sexa un pregón, un texto e unha posta en escena que dá inicio a unhas festas, non perdemos ese punto de vista. A responsabilidade que sentimos é por cada palabra escollida para pronunciar desde ali, pero tamén porque inauguramos coas nosas palabras as mellores festas do mundo, que son as festas da Peregrina de Pontevedra. Para presumir de cidade e do orgullo, non? De festexar, ademais, unhas festas como son as da Peregrina. Claro, o sea, que o ton festivo, de verdade, que o levamos dentro, que somos feministas, reivindicativas, pero que, a pesar de como nos queiran pintar, somos tipas divertidas. Entón, atopamos o equilibrio. Eu non sei se perfecto, xa non lo diré desde que pase o pregón, pero para que sexa un pregón que abre unhas festas, non unhas festas, as mellores festas do mundo. Bueno, pois a cita este sábado, 9 de agosto, na Praza do Concello de Pontevedra. A que hora vai ser o pregón? Ás 12 da mañá. Eu miro a Susana por se acaso me equivoco. Ás 12 do mediodía. Pois aí está esa cita coas nosas convidadas de hoxe, que foi un placer recibir aquí no Verán. Moitísimas grazas por achegarvos ata o Concello de Sanxenxo, moita sorte e moitos aplausos que seguro que vade recibir este sábado en Pontevedra logo dese pregón. Se os parece, rematamos a entrevista pois brindando, collede por aí unhas copiñas con Martín Codas, pois para desexarvos todos os éxitos do mundo neste pregón. Gracias a vos. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codax e Concello de Sanxenxo.
Pois aquí estamos de volta no verán encampados, xa descansan logo da intensa troula vivida coa festa do Albariño. Dúcias de milleiros de persoas achegaron ata esta vila para celebrar a edición número 73 dun evento que está declarado de interese turístico internacional. De novo, o epicentro foi o Paseo da Calzada, onde se instalaron 44 adegas que repartiron copas e copas de Albariño, como non, para refrescar a veciños e visitantes. Me llaman para un party, pa' que vacile, me llaman para la disco. Bueno, Dani, ti xa sabes que a mí gustan máis festas de comer e de beber, non? Pois hoxe viñemos ata Cambados, festa do Albariño. Así que vou ver si me dan unha copiña. Pero unha sola, porque senón... unha sola. Bueno, ou dúas. Si yo le pidiera un coro, pero escucha cómo suena este show. Les encanta esta fiesta. Siempre lo repetimos todos los años. Vinimos el año pasado y repitiendo. Todos los años, menos da pandemia, todos. Bueno, cal é o viño que máis che gusta? Nos todos, só. Todos? Todos. Probaste delos todos, xa? Bueno, todos a cadra non, porque a última hora xa non sabemos cal beber. El vino, el ambiente, todo. La vigia. Comer tamén. Sí, comer. Especialmente el vino, ¿no? El vinillo. El buen rollo que hay también. Exacto, eso es lo mejor. El buen rollo más que el vino. Soy de Cambados, vivo en Sevilla y los he invitado a todos. Les está encantando la fiesta. Eu pago todo, están todos convidados. A ver, el vino está bien, no controlamos mucho porque yo es la primera vez que vengo aquí, entonces... ¿Es la primera vez que vienes? Sí, ¿De dónde? De Vigo. ¿Es la primera vez que ves Albariño? Sí, la primera vez. Vimos a disfrutar o ambiente, estamos ao lado da praia, creo que é unha das mellores festas que ten Galicia. ¿Cuántos días vindes? Hasta o domingo. O ambiente, o viño, que fai bo tempo. ¿Es la primera vez que vindes, no? Sí. Sí, es la primera vez que vindes. He estado gustando, claro. Genial, moi bien. ¿Y hasta cuándo estás aquí? Ata mañán. Estamos practicando porque para a semana temos unha boda e así vamos collendo ritmo. Está muy bien, sí. Hace buena temperatura, mucha gente, mucho vino. Así que nada. ¿Llevas dudas solas? Llevo tres. Tres y media. O mellor é os amigos que fas bebendo viño. Porque, oiche, na casa bebendo leite non se fan amigos, No. ¡Qué loco! Moitas copas, moitas. Aquí, ¿El ambiente qué tal? o ambiente genial. Ademais, co calor tamén todo suda. A xente quere un viño fresquiño e que o mellor senta. Cada ano adiántase máis, o mércores é unha pasada de xente que ven, o xoves tamén continúa e agora xa o venres xa está sendo, a verdad que con moita afluencia e a verdad que, bueno, moi contentos. A festa é fenomenal, bo tempo, boa compañía e boa comida, así que perfecto. O ambiente está sendo, vamos, o mellor, non? Sí, ambiente fenomenal sempre. Ahora viernes a máis, sábado outra vez e así hasta o domingo sin parar. Onde haxa un albariño non hai outra cousa. E a outra cita multitudinaria da nosa contorna viviuse en Catoira. Os veciños plantaron cara aos vikingos e evitaron a súa conquista coas torres de Fondo e o río Ulla como protagonista. Celebrouse un multitudinario desembarco cos drácars chegando á terra e dando forma a unha nova edición da Romaría Vikinga, festa de interese turístico internacional. Ademais da dramatización do enfrontamento que correu a cargo do grupo Troula, non faltaron a cita a comida, a bebida e a música. A programación incluiu tamén o desembarco vikinguiño, pensado para que a rapazada da vila e de toda a contorna vaya entrando en contacto con esta festa. Dentro da Vikinga tamén se organizou un gran xantar de confraternidade e distintos concertos que puxeron a banda sonora a este gran evento de Catoira.
O noso seguinte convidado asegura que escribe porque o precisa para estar no mundo e tratar de asimilar e aprender. Nos últimos anos traballou nunha triloxía de máis de 1000 páxinas chamada A vida e literatura. Temos aquí connosco Sindo Lago, que tal? Moi boas. Moi boas tardes, Dani. Pois nada, benvido a este programa Verán. De contado falamos desta triloxía que xa teño aquí ao meu carón, pero antes, claro, quixera te preguntar un poquinho polos teus inicios, non? En que momento comezaches a escribir, a interesarte pola literatura? Vamos, ahora vemos unha Galicia xa desenvolvida, pero nos anos, ao mellor 70, todavía as aldeas eran aldeas, eu tiña que ir, meu pai era tratante de gando de abasto, non? Eu tiña que ir co gando, co arveijas, íbamos xogando a vida. E resulta que aburríame, entonces, ademais, a flecha do tempo newtoniana pasa enseguida. Entonces non che quedaba memoria do que pasaba onte. Entón querías facer uns diarios, facer uns poemas, algo que eu podía facer eu. Bueno, que matar o tempo, pero ao mesmo tempo... Claro, quedarse con algo do tempo, non? Porque o tempo fluye, non? Falaremos do tempo porque creo que o tempo tamén está moi presente nesta triloxía, se decía, non, comezaches fai moitos anos, non, para, dicías, non, cando ías ás Vegas para pasar aí un anaquiño escribindo, pero claro, en que momento te decides a escribir esta triloxía que se chama A vida e literatura? E claro, temos máis de 1000 páxinas, teño agora mesmo máis de 1000 páxinas, bueno, a coller ben porque pesa 1000 páxinas aquí nesta triloxía da vida e literatura. En que momento te metiches nesta aventura? Bueno, aí hai escritos de varias épocas, entonces xa ves que aí agora faise como a matriosca, as caixas chinas dese, vais unindo e vai dando o mismo porque a predisposición ante o mundo non cambia, é dun observador, dun tío que quere comprender toda esta realidade, non? Estamos nunha esfera, vamos a 28 km por segundo no espacio, é algo acojonante que che voa... Sí, temos a pensar, non? Que o universo e todo iso, claro, é unha cousa que dá para moito, non? Claro, para máis de 1000 páxinas. Claro, bueno, deixar aquí que xa me cansa o brazo. Pois claro, que a mirada do escritor, nese caso vai, digamos, do ollo do sapo a Belteguese, que dicen que está a punto de estoupar. Claro, te preguntar, non? Para que a xente entenda un pouquiño o eixo, digamos, desta triloxía. Que nos podemos atopar dentro destes 3 libros, ou cales son, digamos, os temas, así nun titular, para que a xente poida entender os temas que, bueno, alrededor dos que xira estos 3 libros? Bueno, eso é que agora estamos falando, dentro de 3 minutos o que falamos é literatura, porque xa é pasado, é recuerdo, non temos como Proust, por exemplo, é pasado, todo pasado é recuerdo, casi pegado tamén á vida e sueño, porque a veces parece un sueño, como a de Calderón da Barca. Entonces aí hai un tío autobiográfico, Segismundo Portela Gómez, Segismundo, ves, ven da vida e sueño, entonces ese... Claro, é algo autobiográfico, que é o máis auténtico que se pode facer na literatura, directamente. Eu son un pouco atrevido neso, fago así, ese tipo de literatura, partindo, entonces, con preguntas existenciales a cada momento, porque a veces defínome tamén como poeta, filósofo e escritor. O que pasa que, vamos, eso é unha idea miña, non? Isto está... dentro afortunadamente da catarata de títulos que hai hoxe en Galicia, pues está pasando desapercibido. Outro momento anteriores non pasaría, porque había menos. Entón, bueno, xa teño falado con Freixanes cando era me parece que comprou para a biblioteca da Real Academia Galega. O díxeme que iba a comprar, depois agora entrou Monteagudo, non sei, bueno. O sea, no afán de que, por lo menos, non quede, non pase desapercibido, é un traballo impro facer esa cousa. Mira, te preguntar, o primeiro volume leva o título da triloxía Vida e Literatura, o segundo chamase O espello dos paxariños e a terceira No ventre do labirinto, pero bueno, de que xeito están unidos, digamos, estes 3 volumes? Vamos, porque o protagonista é Segismundo Portela Gómez, sempre está presente en todo momento. É o nexo, non? O protagonista central é o que une, digamos, todo. Sí, é o escritor que une todo. Entonces aí entran relatos, entran poemas, é unha verdadeira pasada. A Galaxia tuvo na mesa
E a mí dixome Veloso, que era o director de Galaxia, dixo, joder, isto é impresionante, pero Galaxia non está en condicións. Agora ofrecín ya, por exemplo, a Toxo Soutos, a ver si se atreven, porque claro, é unha obra, claro, están... Normalmente que se queren son libritos pequenos. Que teñan... Son máis fáciles de vender, non? Claro, eso está moi ben. Son 100, 125 páginas, pero eu tiña que botar isto fora, macho, porque estaba queimado. Botei, non sei se... Home, espero que mereza a pena. Eu xa non podo... Non estou... Eso necesita lectores. Claro, xente que se pase por as obras, claro, incluso con críticos, intentei, non sei, e agora contigo, por exemplo, que me estás dando esta oportunidade, te agradezco. Pois mira, falamos antes non de a presenza de reflexión sobre o universo, sobre tamén o paso do tempo, de dicir, moitas cuestións tamén relacionadas coa filosofía, co pensamento, que son temáticas que a ti te gustan especialmente, non? Claro, unha resposta a todo isto, que xa é excesivo, na miña forma de ser xa é excesiva, ao mellor xa é ten un pouco de morbo, incluso morbo, o sea que, claro, a miña estabilidade psíquica tampouco é unha cousa para botar cohetes, non entendes? Eu sou un tipo dañado por a existencia. Pero, bueno, ainda un escritor francés hai pouco falaba que escribir é rañar, empezas a rañar, saile sangre, non? Eso é peligroso para o autor, é tirarse nas chamas, non? Ti que te chamas Daniel, salvado del fuego, entonces, chamas, tiraste aí, eu non podo, nesto agora vou a ser máis suave, mas eso tiña que facerse así. Bueno, claro, eu comprendo tamén a xente que quere que leron libros feitos a medida, que... Bueno, pero a mí, saliu isto... Mira, falamos, se che parece tamén desa cuestión do tempo, non? Xa non lo acaba de decir, isto que está pasando agora mesmo xa acaba de ser pasado, non? É dicir, estamos sempre, non, como guardando no arquivo, non, momentos e tamén ese paso do tempo que é inevitable, non podemos deter o tempo, non podemos evitar que pase, e iso é unha cuestión que a ti tamén che suscita moita reflexión e tamén fai darlle moitas voltas á túa cabeza, non? Rebeldía, o sea... Porque, vamos, o mundo tal como vexo eu agora mismo, o mundo na Iglesia católica, por exemplo, definiron como un valle de lágrimas. Efectivamente, estamos nunha sociedade un pouco frívola, pero realmente poetas como Cernuda de vivir es estar a solas con a muerte. Aquí Quevedo, onde poñía a vida, a vista poñía a morte, nunha flor, todo. O planeta ten que ser respetado, todo, ecología, todo isto. Ahora acabo de vivir para aquí, é un incendio que plantou Luma es. Bueno, entón un pouco de cordura, sí, vamos a divertirnos, non temos que estar metidos na cova de Altamira, pero vamos a ter un pouco de cabeza, non? Eu creo que... Bueno, non sei se respondín ao que ti me planteas, pero... Queria te preguntar tamén, claro, xa nos decías ti antes, non? O protagonista, que non deixas de ser ti ese protagonista, pero temos dous protagonistas, non? O señor Aniceto, que neste caso entendo que és ti, e a señora Laura, que entendo que neste caso é a túa dona, non? E tamén está xogando, non? Xogas con esas dúas personaxes, tamén un pouco para retratarvos a vos, non? Claro, tamén, eso son os paxariños, eran xente seca da aldea, que non tiñan nin vellos na lareira, nin meniños no berzo, non? Eran secos, pero eran moi ben levados, estaban sempre felices, parece que tiñan un segredo, entón eran veciños, porque eu trato de reflexar a aldea onde son eu, que é a Porriña, a Portela de Barro, pero como pode ser Macondo, como pode ser outras aldeas míticas, pero vamos, ao mellor non teño esa prestanza, pero vamos, eu creo que a literatura está en todos os sitios. Juan Ramón Jiménez dicía, esa lucha que tenemos entre a literatura que quere hacerse sola e nosotros que temos que ayudar a hacerla. Si a literatura artificial, non, a literatura ten que vir da realidade, hai que coller da realidade, e hai que podese fazer un realismo mágico, ou, bueno, tamén se pode facer ficción, bueno, nada está prohibido, non? Vamos, nestes cánones
Pero vamos, a mí prívame eso, ver o que hai alrededor. Incluso está planteado como se eu fixera sobre a miña aldea para esconxurala, non? Para que non haxa xente mala, para que non haxa xente que este encerrada nas casas, porque todavía hai xente encerrada nas casas, como se tuveran un medo ainda da guerra civil ou algo, porque este país ten un pasado bastante complicado. Agora estamos alejando, non? Pero Agora te pregunto pola cuestión da importancia da túa terra, pero seguindo un poquinho co que te estaba preguntando sobre a vosa presenza, non? O voso alter ego dentro destas publicacións, non? O papel que xogades tamén vos, queria te preguntar un poquinho, ou unha reflexión sobre, bueno, a hora de escribir unha persoa, crees que é inevitable que sempre colla algo da súa vivencia? Crees que é inevitable que un autor ou autora sí ou sí meta algo da súa experiencia vital, ou crees que se cadra hai xente que é capaz de separar esa parte, non? E escribir dunha cousa sen que en algún momento haxa algo de sí mesmo dentro desa publicación? Sí, como si escribir podes escribir, pero si que se busca entenderse a sí mismo é unha sanación, como busco eu, sanarme por medio dos escritos, entón tens que ir hacia o centro de ti mismo, como se foras hacia o centro dun país, tens que ir. Ahora, que hai xente que sí, que sabe escribir sin andarse con autobiografías, sin rollos. Entonces, que se sale unha literatura máis técnica, basada nos recursos estilísticos, como esa, non sei como se chama eso que facedes, na cuadrículas, esas que... No Excel, non? Bueno, eu non sabía, pero... entonces, todo eso podese facer, claro, pero eu supoño que será unha cousa máis fría, pero, bueno, a técnica, a técnica está en Gaudí, na Sagrada Familia, todo eso, non? Saber facer esas cousas, a ver, está ben, pero vamos, cando é un tipo rayado, eu non é que me vai aquí dicindo que son un loco, pero... Dicía Dalí, la diferencia entre un loco y yo es que yo no estoy loco, ¿no? Pero vamos, que vamos, a locura, a raya de locura é moi complicada, tens que atreverte a estar cerca. Pues sabes, dalo todo. Pero, bueno, tamén hai que guardar un pouco para existir normalmente, non? E algo de medo hai que ter esas profundidades. Pero eu aí fui unha por todas, porque cando te rebotas de moitos sitios, rebotaste na vida, non acaba. Depois tens que dalo todo en algún sitio. Entón, bueno, foi por eso fixen, pero hai tipos que están máis preparados, máis serenos, que, bueno, plantean cousas máis fumables, máis... Eso, bueno, todavía estou en camiño de conocer todo o que... Porque escribín xa, eu escribo en galego e castelán. Porque, vamos, son os idiomas que medio domino. Sí, claro. Entonces, fajo neso. Tiño diarios, todo eso, pero claro, neste momento hai moita, afortunadamente, como dicía Freixanes, porque dicía Freixanes, cada vez que nace un libro é unha alegría. Por suposto. Me gustou esa frase, non? Sí. Pero, bueno, despois, claro, no medio desa confusión, pois a veces, un librito... Claro, un libro como o de Neira Vilas ou o Neno do Labrego, que agora xa empezan a criticar os que veñen por detrás, eu estuve con Neira Vilas falando e tal, ten 125 páginas, venderonse 600.000 ejemplares. Isto é unha pasada. Pero o Viaje del Mar, de Hemingway, pequeniño. Claro, non hai que facer estas barbaridades, pero... Pero bueno, aquí está enriba da mesa. Mira, antes falabas da importancia que ten a Porriña, se decías ti, ao teu lugar no mundo, no concello de Barro, non moi lonxe daqui de Sanxenxo. Quería te preguntar un poquinho, pois polo papel que xoga, non? O lugar no que un nace ou o lugar no que un escolle vivir, por exemplo, a hora de darlle forma a todo isto, non? Que peso ten aquí, pois, ese lugar, esa pequena parte do mundo na que ti te sitúas? Eso é fundamental, porque eu era un rapaz da aldea, un rure redire, non? Que vai á cidade e volve a estudiar, con algo complejado.
Entonces despois ao abandonar a cidade definitivamente, bueno, que agora vou e digo que ali aprendí todo en Pontevedra, non? O sea, estou agradecido. Pero llegas a un momento que tens que reafirmarte na cousa. Entonces, claro, te das conta de que vives nunha página natural, que é a Purriña, como se podría chamar, eu chamo o Loureiro, Loureiro para Loureiro. O alter ego, digamos, da localización. Sí, Loureiro creo que está aí. Entonces, chega a dicir eu, neste sitio teño que saber xa o número de ervas e areas que hai, non? Bueno, porque é unha referencia, ali estás, baixao eu cos cans, os cans van, mira, os cans van comigo e eu vou cos cans, a veces vou diante, ás veces van os cans. Un perro, porque Rir que falaba da mirada do perro, a mirada do perro, a mirada do perro, a mirada do perro é unha mirada vacía, pero tamén que sei, mira, a literatura eso fai eso, que sintas eso, está por dentro dun. O expulsala é como parir. E decía agora un tipo da portada, que depois ao acabar estás ao intemperie, ti tens que estar sempre facendo algo. O que pasa é que non están moi solos ao escribir, xo dicía Cela, o mal de creer, de escribir, estás solo. Outros están máis, tens que saber levar o vehículo, non? Porque tens que conducir, podes derrapar, entón acabar mal. Mira, decías agora, tens que estar prácticamente escribindo todo o tempo, que non hai para menos, porque levas 25 títulos que tes aí disponibles, autopublicados na aplicación Kindle, 25 títulos, aparte desta triloxía, outros 25 obras que tamén tes aí, o sea, que non paras de... Estás todos os días aí a escribir, ou? Despois de que, sí, agora estou nunha situación que podo xa, dependendo tamén do meu estado de ánimo, que xa te digo que, bueno, fluctúa. Di que son como, non sei se me definen un pouco a min como ciclotímico, un pouco, pero entonces sí, bueno, eu aí, mentes teña saúde, vou a dar, por exemplo, o único que teño en contra é fumar, non? Fumo, por exemplo, Paul Auster ainda morreu hai pouco en Nova York de fumar. Pero claro, tens que... Hai que ter algún vicio, non? Algún vicio, claro. Entón, que sí, que insisto, además son moi lector, Que tamén é importante, claro. Hombre, para ler é fundamental. Para escribir tamén hai que ler, claro. Hai que ler, claro, todo eso. O que pasa é que a psicología dos algúns autores estamos un pouco rayado, eu creo que sí. Hai que buscar ideas de donde se pode, non? Para darlle forma, pois, por exemplo, a esta triloxía que hoxe nos viñeches aquí a presentar. Estamos xa a piques de rematar a entrevista. Foi un placer coñecerte, tamén coñecer, por suposto, esta triloxía A vida é literatura, entre outras moitas cousas, pois claro que sí, tamén é literatura. Se te parece, Sindo, imos rematando a entrevista, pero claro, temos aquí estas dúas copas, pois que temos que brindar con Martín Codas, pois para rematar este tempo de conversa, así que foi un placer. Moitísimas grazas pola túa visita. Gracias a ti, Dani. Saúde. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codax e Concello de Sanxenxo. Pois de novo, aquí estamos con vostedes no Verán, Verán. Imos agora coa nosa axenda de eventos pros vindeiros días e comezamos no Castelo Rock de Muros. O Castelo Rock xa está en marcha, apostando por un modelo diferente, os macrofestivais. O aforo está limitado en cada xornada a 500 persoas, apostando pola sostibilidade e a proximidade. Este ano, ademais, con cambio de localización, pasando a celebrarse no centro histórico da Vila Muradá. Gorka Urbizu, coñecido por formar parte do grupo vasco Berricharrac, é o cabeza de cartel. Tamén actuarán Familia Camaño, Pauliña, Capital Moscov, Eris Mackenzie, Lindexia Mascada e esta que estamos a ver, Catuxa Salom. Detrás desta proposta está a Asociación Praia do Castelo. As entradas para socios teñen un custo de 10 euros e para o público xeral de tan só 15. Estas penas camino ya sabiendo que es mi intuición quien gobierna. Ardo en mis memorias, no preguntes por mis guerras. Por eso le canto al agua porque las apaga ella bailando esta danza
baten forte, yo siento meu corpo elevarse. Mi cuerpo se eleva sintiendo el agua por mi piel. A trompeta, protagonista dunha velada musical en Portas. O coñecido trompetista internacional Rubén Simeó ofrecerá este sábado un concerto na azucreira da localidade na compaña da banda Unión del Antaño. O artista vigués fará parada no concello de Portas logo dun intenso ano de traballo. Só para facernos unha idea, no pasado 2024 ofreceu máis de 60 concertos en distintos teatros de todo o mundo. Este sábado estará na azucreira nun espectáculo compartido coa banda del Antaño, coas entradas a un prezo ben xeitoso de 10 euros. E tamén traemos a nosa axenda a Festa da Ostra de Noalla aquí en Sanxenxo. Esta cita gastronómica chega xa á súa 32ª edición, convertida nun dos eventos imprescindibles do verán na comarca do Salnés. As carpas xa están instaladas no campo de fútbol de Noalla, onde veciños e visitantes poderán gozar das saborosas ostras a prezos populares. No menú hai tamén mexillón, sardiñas, churrasco ou empanada. A cita xa está en marcha e vaise prolongar ata este domingo. Na parte musical salientamos este sábado a actuación dos cruceiros de Vilalonga e Furruxa, e o domingo a actuación o serán do grupo Os do Barro.
pois así arrancamos este último treito desta semana deste verán acompañado do grupo xuvenil da Escola de Acordeóns de Campelo no Concello de Poio, unha institución que neste 2025 pois está de parabéns porque están a celebrar o seu 45 aniversario. Temos aquí tamén o seu director, a Juan Mariño. Vente para aquí, Juan, porque temos moito do que falar. Moi boas, benvidos unha vez máis ao programa, o Verán. Quería te preguntar, Juan, bueno, pois como estades a celebrar e a festexar este 45 aniversario da vosa Escola de Acordeóns de Poio? Bueno, pois estamos celebrando con concertos por diferentes lugares e, sobre todo, pois este ano fixemos un día de portas abertas para mostrar toda aquela documentación de prensa, fotografías, recordos destes 45 anos polos que foron pasando moitos alumnos e compañeiros da escola neste tempo. Claro, 45 anos dan para moito, canta xente non pasou, non? Pola escola, supoño que podelos contar a feixes, non? Moitísima xente. É difícil dicir unha cifra, non? Pero miles, podemos dicir hoxe en día miles de persoas. Un poquito tamén o que ti comentabas, non? A cantos sitios levastes o nome de Poio, de Campelo, non? Polo mundo adiante, non? Eso, temos ali anotados 476 sitios. Que xa son viaxes, neses 45 anos. Posiblemente algún quedou atrás, pero bueno, 476 é un bon número. Eu pensaba que xa tiña desperdida a conta, pero bueno, vexo que máis ou menos tedes aí todo perfectamente calculado. Bueno, 45 anos despois, en que momento se atopa a Escola de Acordeóns de Campelo? Bueno, a escola, ano a ano, pois vamos medrando, porque temos moita demanda de xente que quera aprender a tocar acordeón, non? Temos quizá demasiada demanda de xente adulta, que unha parte que, bueno, pois evidentemente nos gusta, que hai interesados, pero a parte que estamos máis demandando é quizá a canteira, cativos nenos, para que poida isto seguir perdurando no tempo, porque senón, se só veñen pois xubilados e xente de unha idade avanzada, chegará por desaparecer o acordeón. Claro, non é casual, non, que hoxe estemos aquí acompañados do grupo xuvenil da escola, non, precisamente porque queremos facer tamén un chamamento pois dende o programa para que a rapazada pois que lle guste a música, pois que se anime tamén a participar nesta experiencia da Escola de Acordeóns de Campelo. Quería che preguntar un poquinho, pois precisamente, non, pois como é, bueno, pois o interese da rapazada por participar neste tipo de actividades, porque a moitos mozos e mozas pois les gusta o mundo da música, tocar algún instrumento, pero achegarse o acordeón, como é neste caso? Sí, quizá o acordeón o ven como un instrumento máis para xente adulta, non? É difícil ver rapaces, como temos aquí a miña espalda, novos tocando o acordeón, non? Cada vez é máis difícil, non? E hoxe en día novas tecnoloxías pois evitan que se fagan cousas, non? Incluso pois xa na parte do deporte cada vez se vai perdendo, non? Pero sí que queremos tratar de mostrar que é un instrumento que poden non tocar tanto nenos como adultos, non? É que se pode facer calquer estilo musical, é dicir, o acordeón hoxe en día está na música actual, temas de reggaetón, temas de actualidade, pois hai o son do acordeón. Se pois moitos nenos non empezaran a tocalo, pois posiblemente os seus adultos non tocarían. Entón, pois temos que loitar por conseguir que iso se siga mantendo. Un grupo xuvenil que tamén despois, en moitas actuacións, tocan tamén cos maiores, non? Evidentemente, e outras actuacións que vamos solamente o grupo xuvenil, pois, bueno, pois para darlle tamén ese premio a eles, non? Porque xa é un repertorio un poquinho máis selecto, máis complicado, evidentemente os nenos teñen, os rapaces, chavales, que xa non son nenos, teñen moita máis flexibilidade nos dedos, poden tocar situacións moito máis rápidas, non? Entón, bueno, pois a veces tamén é necesario que eles teñan ese espacio para eles mesmos, non? Pero sí que logo están integrados dentro da agrupación xeral onde están pois todas as idades, non? Que lles dirías aos mozos que quizáis nos están a ver, non? De por que participar neste tipo de actividades e, sobre todo, non? Por que escoller o acordeón no canto de escoller outro tipo de instrumentos que, ollo, tamén estaría moi ben a gaita ou que sexa, non? Pero hoxe estamos a falar de acordeóns, por que escoller o acordeón? No, bueno, todo o que sea música é primordial pois para un cativo, para un neno, nos seus primeiros pasos, poder estudiar música, porque lle vai axudar no día de mañán, non? Pero o acordeón é un instrumento que el só fai festa, non fai falta que veña acompañado de por exemplo, unha gaita, ten que ir un tambor, un bombo, o acordeón el solo, donde vai, fai festa. Logo non lle fai falta que teña batería, que se nos quede sin batería como os móviles, nin corriente, porque sodes vos, non? Isto leva un pulmón que é o aire, que fai o acordeón, ao abrir e pechar, non necesita nada máis, non? É portable, podemos levar a calquer sitio, non? E hoxe en día, pois, cando sona un acordeón, hai festa, como cando escoitamos unha gaita en Galicia. Hai festa, seguro ben que o pasan tamén despois a rapazada cando ides por aí, que tamén seguro que logo de actuar tamén montan festa, tamén o pasan de maravilla, non? Sobre todo nos viaxes, non? Cando viaxamos por fora, facemos pois
intercambios con outras agrupacións, bueno, pois a verdad que é moi motivante para todos, non? Pero xa non solamente cativo, non? Incluso nos adultos. Pero que sí, temos que fomentar un poquinho, pois conseguir que chegue tamén ás xeracións máis novas para intentar que, bueno, que les intenten tirar do instrumento. Bueno, pois dentro duns minutos imos falar precisamente coa rapazada, tamén xa sabemos preguntar a ver que tal o pasa nesas viaxes. Temos aquí a dúas das alumnas que nos van contar a súa experiencia, pero volvemos a escoitar de novo a esta banda de acordeóns de Campelo festexando aquí no Verán este 45 aniversario. Vou deixar, Juan, que te vayas preparando no teu sitio, porque seguimos, como digo, celebrando este 45 aniversario e facémolo pois con outra das pezas que teñen incorporada dentro do seu segundo disco, do que falaremos de contadiño. Esta canción chámase Miñas Cousas. Pois aquí seguimos no Verán coa visita hoxe dende Poio desta banda de acordeóns de Campelo. Vente de novo para aquí para a miña beira, Juan, porque xa dicía antes, estamos a presentar temas que forman parte deste disco que teño aquí, o voso segundo disco, que se chama Beiramar 74. Contanos un pouquiño que nos podemos atopar dentro desta segunda publicación. Bueno, pues dentro desta segunda publicación, o primeiro xa é o título, Beiramar 74. Sí, contanos de que vai, a calle na que está a escola, onde leva esos 45 anos, entonces, bueno, pues quixemos facer unha homenaxe dentro da carátula tamén da escola. En el, pois, este ano, neste disco, temos un pouco de diferentes estilos, tanto música tradicional, popular, música un poquinho xa máis clásica, como que escoitamos anteriormente de Laila, e
hai algún tango tamén. Entonces, bueno, pues para que haya un poquín xa de diferente repertorio do que solemos facer nos nosos concertos. Bueno, agora se che parece, Juan, vamos a pedir a dúas das integrantes da banda que veide para aquí porque queremos tamén escoitarvos a vos. Poñevos por aquí a miña beiriña, vos sodes Lucía Martínez e Iria Quintillá. Moi ben, estades aí a facer aí un traballazo estupendo. A ver, quería preguntaros un pouquiño, bueno, antes de nada, cantos anos tedes e canto tempo levades formando parte desta banda de acordeóns de Poio, deste grupo xuvenil? A ver, quen quere comezar? Pois eu teño 17 anos e levo xa 10 anos tocando acordeón. 10 anos xa? Dende os 7. Dende os 7. No teu caso? Eu teño 18 anos e máis ou menos o mesmo. Tamén, o sea que case media vida formando parte, non, do grupo de acordeóns. A ver, un poquinho que lle decía antes a Juan, en que momento tomachedes esa decisión de decir eu quero tocar un instrumento e quero, neste caso, pois que sexa o acordeón, ademais vos as dúas sodes veciñas de Poio, queríades tocar o acordeón, podedelo dicir, fochedes quizáis un poquinho obrigadas polos vosos pais ou era cousa vos? A ver. A mí obligaronme. Despois gustoume, entón seguín. Levo tempo xa. O sea que foi boa cousa, non? Que che dixeran de ir a tal. E no teu caso? Eu a vin tocar o acordeón e gustoume tamén moito. Entón, como os meus pais tamén tocan instrumentos así tradicionais, pois animeime. E seguín. Bueno, e no vosso caso, a ver, contadme un pouquiño que sentides, non? Cando ides por aí, máis alá do que decíamos antes, non? De broma, do ben que pasades, non? Antes, durante e despois dos concertos. Bueno, que sensación tedes cando tocades o acordeón? A ver. Veña, por aquí. Eu poñome moi seria, entón, non sei. A min gustame moito tocar cancións moi rápidas. Pero é como relaxante, non? Entretido tamén, non? Sí, entreteme moito, se me pasa moi rápido o tempo. E no teu caso, a ver, que sentes aí cando te pos aí a tocar? É moi entretido tamén, se pasa ben. Non sei que decir. Agora que dis, non, se pasa ben, claro, como facemos, non? Que nos decía Juan, o director, que claro, os acordeóns, hai xente, pois, maior, que sí que os toca, pero claro, no voso caso, sodes case unha excepción, non? Hai pouca rapazada que se anime, non? A tocar este instrumento. Que lle diríades vos, pois, a xente da vosa idade, mozos xa, para que se acheguen ali ata Campelo, ata Poio, e que se apunten con vos a formar parte deste grupo? Como os podemos convencer? Pois, non sei, que o estilo de música, a pesar de que sexa distinto, é moi bonito. Ten moita... aos compañeiros tamén, é unha cousa que máis me gusta. Somos como familia. Claro, eso é moi importante, non? Sí, as viaxes xuntos, así. Obviamente tocar o acordeón, non todo é reggaetón. Aí está, moi ben. Pódese variar, tipo, co acordeón, como dixo o noso profe, pódese utilizar en moito tipo de música. Non é só tradicional, nosotros a tocamos, pero... Tamén temos tocado reggaetón. Que tamén se pode, non? Decía aquí Juan que tamén se pode, non, incorporar tamén o acordeón, bueno, pues claro, porque sirve para todo o acordeón, non? Mira, de cara ao futuro, claro, agora tedes 17, 18 anos, xa estades aí rematando o bacharelato, supoño que xa remataches no teu caso, claro. Sí, eu tamén. Tamén o remataches tamén, bueno, pois claro, agora igual marchades para outro sitio a estudar unha carreira, a estudar unha formación profesional ou algo. Nos vosos plans está o acordeón, queredes seguir, non? Sí, e vades intentar que sexa así, que tedes aí moito futuro ainda por diante co acordeón, non? Sí. Bueno, pois tomamos a palabra as dúas que teñen aí o compromiso de que van seguir, podedes ir sentando, moitas grazas. Pois acabamos de escoitar, non? Aí futuro, como decíamos no acordeón, e a verdade é que dá gusto escoitar a rapazas como a elas, pois que lles guste tanto, non? O acordeón, un instrumento que moitas veces pois o temos asociado, non? Pois a xente máis maior, pero é a mostra efectivamente de que se pode pasar moi ben gozando tamén do acordeón e polo tanto que hai futuro con este instrumento
en Campelo, no Concello de Poio. Mira, te preguntaba antes un poquinho por esa celebración, xa nos comentabas, non, que tivechedes ao longo deste ano 2025 pois varios actos, non, para conmemorar, pero claro, quería que nos afondaras un poquinho máis nesa xornada que digamos foi a central, esa xornada de portas abertas, podemos dicir, en Beiramar 74, nunca mellor dito. Contanos un poquinho como foi todo aquilo e supoño que foi moita veciñanza, as familias e demais que se achegou ata ali, non? Contanos un poquinho. Pois foi o 10 de maio pasado, quixémolo facer ese día porque o día 6 é o Día Mundial do Acordeón, entón, bueno, pois collémolo unha data próxima, porque foi un sábado e fixemos un día inteiro de portas abertas onde pois había fotos, recortes de prensa, imaxes, vídeos e incluso a roupa que tiñamos dos inicios, aqueles chalecos, aqueles polos que usábamos, incluso as partituras que usábamos naquele inicio, que eran partituras moi pequeniñas, feitas a man polos mestres que había naquele momento. Entón, bueno, foi vindo por ali xente que non tiña nada que ver co acordeón, xente que lle gustaba, e moitos alumnos, ex-alumnos, mellor dito, que pasaron, que eran compañeros meus naquela época cando estudiaba, e viña cos seus fillos, entonces enseñaban ya fotos deles cando eran rapaces tocando acordeón, e bueno, eso quizá foi moi motivante porque mirabas na cara dos pais explicando aos fillos que eles viñan a tocar o acordeón, e tiñamos ali un acordeón e o collemos, estuvemos tocando, cantando, e moitos rapaces non habían visto nunca os seus pais tocar o acordeón. Entón, algún momento dixo, bueno, pois, había que volver a retomar. E, pois, xa lle collen os datos algúns dos que viñeron para chegar a facer o 50 aniversario. Se facemos o 50 aniversario, vamos tratar de xuntar a todos os alumnos que pasaron pola escola, que queiran, que se animen, pois a tocar xuntos. Vale, se preguntar xusto, era a seguinte pregunta que tiña aquí anotada ese 50 aniversario, porque claro, estamos celebrando o 45 aniversario, pero claro, unha cifra aínda máis redonda é ese 50 aniversario. Claro, estes mozos que temos aquí teñen tamén moito traballo daquela, tedes 5 anos para preparar unha data do máis redonda, con moitísimas actividades, así que tamén facemos ese chamamento, non, a todo ese alumnado que pasou por aí para irlle dando forma a iso, porque supoño que queredes facer para daquela algo aínda máis grande do que fixechedes este ano. Claro, a idea sería pois que todos aqueles que pasaron, pois preparar evidentemente previamente uns meses anteriores dúas estas cancións, tampouco hai que preparar un repertorio extenso, pero que sí sería bonito xuntarnos nun escenario, pois ao mellor 100, 200, vamos poñer unha cifra daqueles alumnos, compañeiros que pasaron pola escola, que teñen parte desa historia destes 45 anos, mesmo deses 50 se chegamos alá, porque sin eles eso non hubiera chegado. E tocar xuntos sería moi bonito, moi motivante, non? E ao mellor pois despertamos outra vez a inquietud de que algún volva a retomar despois de tantos anos. Mira, como levades a xenda, non sei se agora está xa de vacacións ou tedes aínda, como temos festas en Poio en varios puntos, ademais do Concello, supoño que tamén teredes chollo nas vindeiras semanas, non? Sí, agora estamos en semi-vacacións porque moitos dos compañeros que temos aquí detrás estiveron terminando de BAU, 4 deles, outros se vai ahora en breve para Francia, de Erasmus, pero bueno, estamos un poquinho parados para que eles tamén puderan dedicarlle a esas cousas máis importantes, non? Pero sí, estamos abertos a novas actuacións a partir xa de setembro para o inverno, donde nos requiran, os culturales, festas, donde faga falta. Ponimos coa derradeira, creo que neste caso é unha muiñeira, non? Unha muiñeira de aquí pretiño, muiñeira da Armenteira. Bueno, pois deixamos que te sentes, Juan, moitas grazas, pois efectivamente, muiñeira da Armenteira, co grupo que chega dende Poio, aquí no Concello de Sanxenxo, así que con este triángulo máxico despedimos hoxe este verán desta semana, como sempre, moitísimas grazas por estaren aí dende o outro lado, marchamos con esa muiñeira da Armenteira.
Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax e Concello de Sanxenxo.